Boa tarde a todas, a todos. Moitísimas grazas por acudir á cita. Na sesión de tarde estábamos comentando que, a mediados de xullo, sol, Compostela, pois que grazas, que realmente se ve que hai debate. Esta mañá tivemos un debate moi vivo e agardamos volver a abrir debate esta tarde con este título así un pouco provocativo. Feminismos plurais. E de eso temos a tres persoas con tres ópticas diferentes e que teñen, se me permitides, non sei se as coincidirán, para mí unha grande virtualidade que sempre pensan os temas dende ópticas moi diversas ou igual a palabra é non hexemónicas. Vou a presentar a cada unha delas na orde de intervención que van a participar e despois a elas van a intervir sobre 15, 16 minutos e despois abrimos un coloquio e un debate con todas e todos vos porque é o interese desta xornada de tarde. Pepe Cabido é profesor de filosofía e creo que pertence a mellor promoción de filosofía da Facultade de Santiago de Compostela, o cal é unha evidencia, hai tres persoas na sala que se saiba desa promoción, con o cal, aí está. E é un home que leva moitos anos dando aulas de filosofía e dando aulas tamén de igualdade e formando aos novos docentes en algo tan complexo como é pensar as masculinidades. E non sei se poño entre paréntese ou entre aspas novas masculinidades, porque dá que tamén é algo que deixamos aí para o debate posterior, non? Si sempre hubo masculinidades disidentes e masculinidades diferentes á masculinidade hexemónica. Para todas e todos aqueles que nos dedicamos á docencia, sabemos o difícil e o complexo que tamén é intentar introducir este tema nas aulas de secundaria e de bacharelato, pero non só polo alumnado, sino tamén polos compañeiros docentes. Non é un tema para nada sinxelo e eu creo que pensalo, traelo aquí, as experiencias, é moi importante. Son un apuntamento. Recentemente, eu tivemos unha reunión con unha política para comentarlle que desaparecen as materias de igualdade de xénero para o vindeiro curso. Ese traballo que se viña facendo, pois xa non vai a existir esas materias en secundaria ni en bacharelato. Veñen tempos onde ou é pola transversalidade e xa non se necesitan ou é porque son ideolóxicas, pero que están postas en cuestión estas materias e todo o traballo durante estas últimas décadas tamén, creo que ten que ser un elemento para o debate. Pois aí temos claro esa óptica que vos decía e ese plantexamento de se os feminismos son plurais dende outro canon diferente do que entendemos pola masculinidade. De seguido falará a pastora Filigrana, que estamos moi contentas de que aceptara estar hoxe con todas nós e que, moitas compañeiras sodes moi fan do seu traballo e das súas intervencións. Comparte tamén coas ponentes da mesa ter unha óptica diversente sobre o discurso hexemónico. Vou a centrar un dos seus títulos máis coñecidos, El pueblo gitano contra el sistema mundo, unas reflexiones desde un activismo feminista e anticapitalista. Esa crítica dende a perspectiva de un sistema diferente ao patriarcado e ao capitalismo. Ela é de formación abogada, ademais cree no sistema cooperativista, abogada feminista, comprometida tamén co territorio, comprometida coas mulleres. E, por último, intervirá Teresa Moure, que creo que tamén todas e todos a coñecedes perfectamente. Antes, como unha brincadeira, decía que hai un dato obxectivo, que é a escritora galega con máis premios, porque o dato subxectivo sería que para min é a mellor escritora, pero eso non tería valor porque somos amigas. Pero, efectivamente, non solamente como unha muller novelista, como unha muller poeta, sino que como pensadora sempre nos obliga a pensar as cousas dende outro punto. Non sei se decilo de forma arriscada, pero nos obliga a pensar a idade como unha categoría que nos
construímos, non como unha categoría que debemos de construir, nos obligou a pensar as categorías no seu momento cando comenzaba o tema queer ou cando estamos falando dos ecofeminismos, sempre unha avanzadilla no pensamento e nos obriga a facer xiros, a pararnos e a darlle unha volta. Hoxe tamén está aquí por ser directora do CIFEX, non? O Centro de Investigacións Feministas de Xénero da Universidade de Santiago de Compostela, que ten unha longa trayectoria e que, bueno, pois aí está tamén como un faro de encontro, de reflexión e de interdisciplinaridade, algo do que tamén falábamos esta mañá. Pois con estas tres persoas vamos a abrir este debate e vamos a dedicar esta tarde a cuestionarnos se efectivamente na natureza dos feminismos estar ser plurais, se o conseguimos e tales, como decíamos, non? Cando comenzamos estas jornadas desde a mañá, como nos vemos en proxección cara aos camiños do futuro? Que retos existen para que esos feminismos sigan sendo plurais? Moitas grazas por ter aceptado o convite. Bueno, boa tarde a todas por estar aquí, algún todo. O primeiro de todo é felicitar, dar os parabéns ao Consello da Cultura Galega por este cumpleanos, por este buque insignia da nosa cultura, da nosa identidade. No particular tamén, bueno, agradecervos a vos, como xa dicía Carmen, aguantar esta tarde de sol a estas mulleres e a este home hoxe aquí, pois, para que, a ver se temos, ou teño eu algo interesante de contarvos, darlle as grazas a Carmen Adán por pensar en min, por pensar que bueno, que dentro da miña praxe, porque hoxe aquí falaron moitas mulleres teóricas, cunha fonda carga teórica, eu non son un teórico, si é certo que teño construído algo, pero sobre todo son un práctico, e diso vou falar agora porque estou eu aquí, pola miña praxe. Non tiña isto preparado, pero sí me gustaría dicir unha cousiña e tamén darlle as grazas a unha muller que teño aquí, que é María Xosé Agra, que, ainda que non o sabe, cando a veces a xente me pregunta como cheguei ao feminismo, pois conto xa desde a miña familia e tamén digo que unha referente para min na miña trayectoria pois foi María Xosé Agra, cando nas súas aulas me ensinou o que era o feminismo e, sobre todo, a importancia do feminismo e a política, non? Perdonad este inciso, pero tiña unha ilusión para min que hoxe un referente meu me poda escoitar a min. Ben, por que estou aquí? Pois porque si é certo que para min a loita feminista, a ideoloxía feminista, pois era formaba parte da miña vida política, porque, bueno, sempre pensei que a igualdade era o valor supremo, non? Tal vez o referente máis importante que pudo construir o ser humano, non? Non hai nada na arte que se asemelle a esa idea de igualdade, non? E entre os elementos máis importantes nos que a igualdade aínda está sin conseguir, non? A parte da económica, pois é a igualdade entre sexos, non? Isto levoume a traballar xa, cando eu empecé a traballar nos anos 90 en Peleteiro, nun colexio de Compostelán, pois a traballar este tipo de cuestións, a traballar a homofobia e dunha forma, pois que moitas veces vin que non me daba resultados, non? Que moitas veces nos espazos mixtos, e ora ven o porqué, e xa remato isto, nos espazos mixtos xenerabas unha polémica entre os nenos e as nenas que era moitas veces pueril, infantil, que incluso conseguía o contrario do que eu quería, non? Que era facer homes feministas, homes e mulleres, pero sobre todo o meu discurso iba intentando dirixirse aos homes que eran os máis resistentes. E entonces ali se nos ocurriu unha idea a unha compañera min, hai como 10, 12 anos, de separar nenos e nenas por sexos. Non veño a explicar isto primeiro porque algunhas persoas xa me escoitaron moitas veces e non quero repetirme, entón hoxe vou ler, xa sei que non suelo ler, pero hoxe vou ler un pouquiño. Logo no debate, se queredes, contovos, ou xa na miña lectura, vai haber algunha referencia que é isto de separar nenas e nenos por sexos e por que o facemos. Habrá que falar das virtudes, habrá que falar das consecuencias que isto ten, pero bueno, ese un pouco é o motivo. O que si é certo é que é un éxito, non porque o faga eu, sino porque era necesario. A miña experiencia como docente, cos nenos, cos varóns, lévame a concluir que isto é necesario. E eles así mo din, non? Entón, bueno, pois disto podemos falar despois. Entón, como queríamos polémica,
Pois eu empezo por preguntas, non? Se queredes despois deixámonos para o debate. E entón, logo vos a fundamentar a miña polémica, para que non me peguedes a min, nun libro que acaba de sair en galego, este é o borrador, sempre traigo o borrador, de Bell Hooks, que é A vontade de cambiar, do cal eu estou así moi orgulloso, porque, digamos, foi un impulsor desta traducción, creei o limiar, e, bueno, e gracias a Laio Bento e a Prudencio, que é un traballador desta casa, foi un pouco o que nos levou a que este libro xe este traducido en galego. Conto por logo a historia de por que este libro e por que logo o escollín, pero se queredes para despois, porque senón os 15 minutos xa se me dan. Que preguntas se me ocurriron a min, incluso para o debate, non? Aquí falamos do feminismo, feminismos plurais, e eu, incluso, se me ocurriu poñerlle o masculino singular, dos feminismos plurais e o masculino singular. Por que? O que eu comprobo na miña vida e na miña experiencia como docente e como persona é que o feminismo si é plural, pero o masculino non é. O masculino, apropiándome do título do libro de Carlos, do poeta de Berta Miráns, pois sí que sigue sendo singular. Pode un home ser feminista? Esta é unha pregunta. Pode un home ser feminista? Logo daremos as miñas respostas. Ten a obriga o pensamento feminista da reflexión sobre a masculinidade? Ou é unha tarefa exclusiva dos homes? Eu sempre contestaba, e casi sigo contestando, despois de ler Bell Hooks, cambiei un pouquiño, que era unha tarefa exclusiva dos homes. Non? Pode a loita feminista conseguir os seus obxectivos sin o apoio dos homes? Temos algunha responsabilidade aqueles docentes que educamos no feminismo, no éxito que está a ter na xuventude, especialmente nos homes, nos varóns, o contradiscurso neomarxista? Algo fixemos mal? Interésame falar sobre isto. E xa remato, cas preguntas. E vamos á leitura desas frases de Bell Hooks que me impactaron. Ser home e muller, eu creo que son categorías políticas, non? Pero non podemos eliminalas antes de pensalas, antes de deconstruílas. E para isto, e aquí remato, creo que é esencial separar os nenos e as nenas nos institutos. Non todo o tempo. Refírome a que, ademais dos espazos mixtos, fagamos espazos exclusivos para mulleres e espazos exclusivos para homes. No debate, eu conto-vos por qué. A idea é básica. A premisa é socializacións distintas requieren intervencións distintas. Somos socializados como homes e como mulleres de forma distinta e é moi importante. E hai outro elemento, pero non, que é que son home e son heterosexual. A miña palabra vale nun conxunto de homes máis que a vosa. E isto creo que xa o sabedes. Entón, ese paso adiante é, diría casi obrigatorio, dos docentes varóns, que teríamos que dar todos. Ben, comezo a ler e a contarvos alguna cousa. Cando queiras, córtame. O libro de Bell Hooks comeza falando sobre outro libro que é sobre os homes, e neste libro, neste momento, di que se aleda que por fin unha pensadora feminista se atrevera a explicar o misterio dos homes, deses seres, tú a mañá dicías que eran da mesma especie, ao que, ademais de non comprendelos, os temía. Esta palabra é moi importante, temer os homes, porque nos temen. Isto é unha parte do meu obradoiro, preguntarlle aos nenos por que nos teme a xente, por que nos tememos. Logo vos lo conto. As mulleres tiñan medo, de Bell Hooks, de falar dos homes abertamente. E di que coñecer aos homes só en relación á violencia exercida contra as mulleres e crianzas é unha visión parcial, un coñecemento inadecuado. O feminismo militante daba ás mulleres permiso para soltar a súa raiva e odio aos homes, pero non permitiu falar do que significaba amar aos homes. Nunha cultura patriarcal é como expresar ese amor sin temor e opresión. E así di ela, que agromou, e moitas mulleres, está falando dos anos 70, así, a idea de que o feminismo lles daba permiso para manterse indiferentes cara aos homes, para desatenderse das necesidades masculinas. E as pensadoras feministas como Bell Hooks querían incluir aos homes nos debates, e moitas veces eran tildadas de masculinas ou que estaban dormindo co enemigo. Son expresións de Bell Hooks. Según ela, o movimento feminista foi avanzando, e resultou evidente que o sexismo e a explotación sexista e a opresión non cambiaría a non ser que os homes se comprometeran profundamente ca resistencia feminista.
Cualificalos simplemente como opresores e desprezalos significaba que nunca íamos conectar cos puntos da nosa comprensión do masculino. Era máis doado, di, expresar o noso desexo de que os homes desaparecesen, de velos mortos e esquecidos. Eu, como home, desexei a morte de algún home do meu entorno. Iso é certo. E, perdonade que vos lea isto, porque me parece realmente que chega a un lugar que creo que a moita xente nos pasou. Entón, falan dunha anécdota de Bárbara Deming e da morte do seu pai. Hai xa anos, unha fin de semana no campo, ele estivera traballando fora cun pico e cunha pá, preparando un novo xardín. Tivo un ataque cardíaco e caeu no chan enlamado. Chamamos a emerxencias e estiveron intentando resucitalo, pero non deron. Eu estaba inclinada sobre el, con meus brazos alrededor do seu corpo. Estaba eu sostendo, co meu amor, e coa miña dor. E a miña dor era en parte que o meu pai, a quen amaba, estaba morrendo. Pero era tamén que sabía xa que a súa morte me permitiría ser máis libre. Choraba porque isto tivera que ser así. É unha dor da que me resulta moi difícil falar. Que a única vez que me sentía libre para tocalo sin sentirme ameazada polo seu poder sobre min era cando xacía morto. Esa idea é insoportable para min. E creo que dificilmente haberá unha muller que non sentira unha pena comparable. Incluso aquí engadiría algún home. Así que é unha simplificación expresar a certeza de que, algunhas veces, desexamos que os homes morran, a menos que tamén expresemos a certeza que, quizáis, é incluso máis dura de encarar, mentres intentamos descubrir o noso propio poder, ser nos mesmas mulleres, a verdade de que este desexo é insoportable para nós. Derrótanos. A morte era escapatoria ao temor abocado por unha sentenza. Espera que chegue o teu pai a casa. Di Belhus que cando escoitaba a súa voz ameazante del, pensaba, si el morrera, nós podíamos vivir. Mulleres e crianzas queren que os homes da súa vida morran para que elas podan vivir. Mulleres, nenos, nenas, dominadas polos homes, queren que morran porque creen que non temos vontade de cambiar, que non temos capacidade de cambiar. Recordo o título do libro, A vontade de cambiar. E di a feminista norteamericana que cando colleu o pai ao teléfono, isto parece así moi duro e bonito, e, bueno, porque a mí me leva tamén a cousas da miña vida, non? Colgaba, pois non tiña palabras. Non tiña palabras para falar cun ser que non escoitaba. Non tiña necesidade dun pai patriarcal. E o feminismo ensinaralle que podía esquecelo e abandonalo. Abandonando ao meu pai, tamén abandonei unha parte de min. Di unha frase que é polémica. É unha falsa afición do feminismo que as mulleres poidamos apoderarnos nun mundo sin homes. É certo que eu tuve cando falo nos obradoiros falo desto. Cos meus alumnos falo dos meus pais, falo dos homes da miña vida, non? E si é certo que puden recuperar o meu pai con palabras, non? E a rapaces digo, eu como ao final, os últimos 10 anos da súa vida, eu recuperei o meu pai con palabras como quérote, como ensinarlle a querer, ensinarlle a falar, ensinarlle a expresarse, non? E foi sanador para min, non? Entón, o libro de Bell Hooks reclama o feminismo para os homes mostrándolle que o pensamento e a práctica feministas son o único xeito de resolver a verdadeira crisis da masculinidade. E iso que intento facer nos obradoiros, demostrarlle que o feminismo nos salva, nos cura, nos protexe, non? E isto, non é verdade que os homes non se sean incapaces de cambiar. Leevos outro párrafo moi pequeniño. É certo que moitos homes están temerosos de cambiar. É verdade que a maioría dos homes non comezaron aínda a mirar as formas que o patriarcado lles impide coñecerse a sí mesmos, impedíndolles estar en contacto cos seus sentimentos, impedíndolles amar. Para coñecer o amor, os homes teñen que ser capaces de abandonar o desexo de dominar. E isto témolo todos os homes, todos. Teñen que ser capaces de elixir a vida sobre a morte. Deben desexar cambiar. Vou ir rematando. Cada muller, di Bell Hooks, quere ser amada por un home. Sentir o amor do pai, do avó, do tío, do irmán, dun amigo varón. Moitas mulleres heterosexuais tamén buscan o amor dun compañeiro varón. Pero di ela que non falan disto, ou non falaban naquele momento por temor a ser ridiculizadas, compadecidas, avergoñadas. E a crítica feminista, esta parte parece importante, centrouse
máis en coller poder dos homes, o poder que tiñan político e económico, e sí é certo que certos homes cederon a ese poder, non? Cederon a ese poder, pero non compartiron as emocións. Compartimos poder, pero non compartimos as emocións, non? E este é tal vez o maior problema que temos hoxe cos nenos no ensino. Sacalos dese lugar de insensibilidade emocional, non? Que lles leva a violencia. Todo neno e toda nena ansía, busca amor, e no pai busca ese amor. A cultura patriarcal ensiñoulles que o amor do pai é máis valioso que o da mai, que mo digan a min. Calquer cousa que facía meu pai, ainda que fora unha vez cada 12 anos, era valorada como si viñera el Mesías. Non? E todo o diario de mi madre, non. Medran anoxados cos homes e aprenden a conformarse con calquera atención positiva que os homes sexan capaces de dar. Aprenden a sobrevalorado, como facía eu, e a convencerse de que iso é amor. Aprenden a vivir na mentira. A autora, de alguma forma, nos ven a recoñecer, non? Que ela sempre desexaba que o seu pai lle cariñara, lle tocara, que as súas mars se achegaran a ela, pero só se achegaban para o dor. Non? Sabedes que ela foi maltratada varias veces. Non? Entón, en certa medida, aprender a amar os homes porque eles non nos amarán. Eso que ela pensaba. Non? Porque, en certa medida, se se atreven a amarnos, deixan de ser homes. Para isto hai un libro moi interesante, que supoño que todas coñecedes, que é o de Coral Herrera, Hombres que ya no hacen sufrir por amor. Non? É un libro, se non o listes, moi interesante, especialmente para homes, non? Donde nos fala de como o amor non é masculino. Non? E os homes non poden, incluso se nos vacila entre nós. Unha das formas de control da masculinidade, non? Que é o grupo de pares, é o maior control, pois un elemento que se controla moito é o amor. Tú non podes dicir que estás enamorado, ou que vas ca tua parella, ou que iso é prioritario para ti, non? Iso enseguida é fruto de ridiculización. Por que motivo? Porque realmente eliminamos a primeira mensaxe patriarcal. Os homens temos dereito a todas as mulleres. Entón, se te casas, perdes ese dereito. E iso é unha lógica que se di nos círculos de homes, non? E que sigue existindo hoxe, non? Pois ben, a literatura feminista non nos fala da miseria interior dos homes. Isto é o que dicía ela. Tardouse máis de 30 anos, e isto gustoume moito, para que as feministas visionarias foran escoitadas. Non? Esta é a parte moi interesante de Bell Hooks. Di ela a seguinte frase dela. Creo que a razón de por que os homes son tan violentos é porque están representando unha mentira e desexan ser liberados dela. Senten nostalgia da verdade. E a verdade que non contan é a que senten nostalgia do amor. Os homes senten incomodidade ao falar sentimos incomodidade ao falar das emocións. A cultura patriarcal non se preocupa da felicidade dos homes, pois modela ou fabrica un ser estoico, un ser que se identifica con o home con non sentir ou, cando menos, con non mostrar os sentimentos. E isto que me digo os meus nenos todos os días. Un exemplo desto, e onde está o pensamento desta muller, e dame rabia porque non se recoñece, e creo que está de fondo, hai un documental, se non o vistes, vos aconsello que o vexades, que se chama A máscara na que habitas. A máscara na que habitas, podedelo ver, está libre en YouTube, non tedes que ter ninguna plataforma, e é un documental reciente sobre a formación da masculinidade en Norteamérica. Non? E creo que fala precisamente das únicas emocións que os homes podemos mostrar. Non? Entón, estamos condenados, según Bell Hooks, polo patriarcado, a vivir en estados de insensibilidade emocional, onde a dor masculina non ten voz, o sufrimento masculino non se pode nomear e, por tanto, non se pode curar. É moi polémico o que di aquí, o que di, como vou a dicir agora, di que cando algúns homes impulsados polo feminismo quixeron conectar cos seus sentimentos, foron ridiculizados incluso, di ela, probablemente en Estados Unidos, por sectores do feminismo, a igual que os homes sexistas. Cualificábanse nos círculos feministas de narcisistas ou dependentes, buscadores de atención ou manipuladores patriarcais tentando acaparar a atención do seu drama. Isto podéis dicir de min agora. Non? Sí, claro que se podría dicir. E sí é certo que dentro do discurso da masculinidade, que nos últimos 8 10 anos que empezou a haber moita produción, non había nada ata aquí, cando nos empezamos os Obradoiros non había casi referentes onde ir, sí é certo que hai un discurso que a mí me preocupa, que é o discurso daqueles homes que falan dos seus dramas. Es que yo tamén sufrí, é
que eu tamén sufrín, que eu... Non, ese non é o discurso no que eu estou. Isto quero deixalo moi claro. Eu creo que este discurso só triunfa se eu recoñezo primeiro que son un ser privilexiado e que son un ser que fixen dano e que estou fabricado para facer dano. Estou fabricado para o dominio. Despois podemos falar de que dentro dos homes hai homes que sofriron máis, homes que sofriron menos. Pero se non chegamos aí, se non nos deconstruímos e chegamos a lugares onde é incómodo chegar, entón eu ese discurso sí que non me creo. Eu creo que hai que apoderar os homes distintos, mas o prioritario é facer disidentes e revexer no interior do noso ser como homes privilexiados. Se non chegamos aí, o outro a min non me sirve, non? Xa para rematar, dicir que hai un momento que analiza como precisamente a veces é difícil recoñecer, incluso como muller, decía ela, a debilidade dos homes, a vulnerabilidade dos homes. Entón, por iso leva a que moitas veces, incluso nas propias parellas, teñas a obriga de ser o valiente, teñas a obriga de cumprir o teu rol ou papel para o que te fabricaron. E para isto, tamén vos recomendo, e xa remato, unha película que se chama Fuerza Mayor, boísima, que fala de como un home que nun momento non é valiente nunha familia e como a súa parella, neste caso, a súa muller, pois recrimina esa falta de valentía e a crise que aparece nel. Ben, hai un sentimento ou unha emoción permitida nos nenos e en min e en calquer home, a ira. A ira é un lugar onde ocultar a angustia, onde ocultar o fracaso. E isto, e tú, para que faz isto, Pepe? Eu podía poñer miles de exemplos. Eu cambiei como docente. Este ano, hai uns meses, neste curso, un neno que suspende, non o vou adornar, vou ir ao grau, suspende física con 3 e pico, escoito esa frase, estaba na clase, ao pouco tempo oigo unha ruptura, oigo como el se va na gloria, suspenderonme 3, esta gilipollas, oigo así, el foise para outra clase, ao pouco tempo eu vexo como el rompe, o escoito, como un cristal se rompe, entro na clase, na outra clase, vexo o cristal roto, e el está sangrando. El está sangrando. A miña intervención foi desde a óptica da masculinidade. Chamei a mai, expliqueille por qué, e expliqueille como este neno, simplemente por que fai isto. Fai isto porque el fracaso, que era suspender, se soluciona agóchaio, facéndose malote. Porque ser capaz de facer eso ten un predicamento entre os outros individuos. Os outros nenos van a aplaudir esa acción. Entón, este neno vai subir peldaños dentro do grupo, pero non é consciente de que a medio plazo el modelo malote vai te levar a un fracaso maior. Isto é rápido, así, para que vexades como o incorporo eu a miña práctica docente. Bueno, xa para rematar, montos de mulleres temen os homes, di Belhus. O temor é unha das partes que eu fago nos obradoiros. Logo vos lo conto, se me preguntades. O temor manténnos lonxe de amor. O temor e a violencia procede do patriarcado terrorista e o medo impide amar. Non podemos amar o que tememos. Os homes que aman agochan os sentimentos a outros homes por medo a vergoña. E isto é certo. Pode aprenderse a amar. Cada vez hai máis homes, é certo, que transgreden os límites e danse conta do que poden conseguir. Se ledes os libros de Richard Bacete, Nuevos Hombres Buenos, aí hai exemplos de estudios onde aquelas familias onde os pais son feministas, as nenas e os nenos teñen maiores éxitos personais, psicolóxicos e sociais. Isto está estudiado xa. E temos que recurrir á ciencia para demostrar que ser feminista nos axuda como homes. É certo que trae outros problemas, pero eso. E entón, é moi importante que para que isto cambie, que seamos referentes. A figura do pai é un elemento esencial nos meus obradoiros. E como docentes, a figura dos docentes, e especialmente heterosexuais, teñen que empezar a dar pasos, teñen que empezar a ser modelos, a decirlle aos nenos que non hai que expulsalos, a decirlle aos nenos quérote. Quérote é unha palabra revolucionaria. Decirlle ao neno cando se porta mal, mira, eu quérote, e vouche explicar por que te vou a corrixir. Vouche explicar a onde vai o teu modelo de masculinidade. Vouche explicar a toxicidade a onde te conduce este tipo de accións. Ela recoñece que o seu irmán, os estándares que usaban para xulgalo eran moito máis duros que a ela. E claro, ao non adaptarse, o que era esperado para el, o seu pai foi moito máis duro, o seu pai patriarcal con el. E entón ele aprende a enmascarar os sentimentos de amor, e vai a adoptar un comportamento antisocial. Ben, isto que nos pasa nas adolescencia, isto que nos está pasando cos nenos, e por iso fracasan máis que as nenas, e por iso fan dano.
non? Temos que axudalos a evitar esa desconexión emocional e temos que recuperar esa desconexión. Temos que recuperar o dereito dos nenos a que amen e a ser amados. As mulleres, di Belhus, poden participar neste proceso de curación. Podemos guiar, podemos observar, podemos compartir, podemos informar, podemos falar de habilidades, pero non podemos facer o que os nenos e homes temos que facer por nós mesmos, que é aprender a amar, aprender a cuidar e deixar de dominar. Temos un imperativo político, un imperativo democrático, un imperativo ético, que é crear homes disidentes e exercer de modelos como pais e como docentes. Disculpade que creo que sempre me paso do tempo. Vale. No sé si hay que apagar eso, ¿no? No hace falta. Vale. Buenas tardes, muchas gracias. Bueno, lo primero, de verdad, gracias a Carmen y al resto de organizadoras por montar unas jornadas como esta. Llevo aquí desde las 10 de la mañana y me estoy divirtiendo muchísimo. Está siendo unos debates y unas reflexiones bastante interesantes y ahora hay que estar a la altura de esta expectativa y de estas líneas de pensamiento. De verdad contenta, sobre todo en calidad de refugiada climática. Vengo de Sevilla, llegué anoche, me vuelvo mañana por la mañana y son 20 grados de diferencia. Así que verdaderamente gracias también por este acogimiento. Bueno, yo en estos 15 minutos voy a intentar ajustarme al tiempo, a ver si lo consigo. Yo lo voy a intentar, de verdad, y además quiero que me riñáis porque me interesa mucho el debate con todas vosotras. Esta mañana ha estado muy interesante el debate, he aprendido de las ponentes, pero he aprendido mucho del debate y quiero que se quede un huequecito. En estos minutos, bueno, lo que nos proponía, ¿no? Lo que nos proponía Carmen es este planteamiento desde otras miradas, desde una mirada no hegemónica, sobre el feminismo o los feminismos, si son o no son plurales, si sería bueno o conveniente que fueran plurales y qué retos tenemos por delante. Bueno, esto es materia de una cátedra, no voy a poder responder a todas estas cuestiones en estos minutos, que ya me habré comido 2, pero sí, bueno, soltar algunas reflexiones desde mi experiencia política, profesional, vital, en torno a estas cuestiones, con la idea de aportar en lo posible al debate. Creo que a mí, para poder montar estas ideas, necesitaba como hacer un poco de memoria de corto plazo de qué ha ocurrido en los últimos 6 años en torno al feminismo, ¿no? Que un poco María José también lanzaba esta mañana la pregunta, bueno, ¿qué ha ocurrido? Me gustaba mucho como me preguntaba, ¿qué ríos subterráneos hay detrás de esto que podríamos llamar una cuarta ola? No sé si hay gente que le gusta lo de la cuarta ola del feminismo, hay gente que no se siente muy conforme con este fenómeno social definido como la cuarta ola. Lo que sí es verdad que han pasado cosas y que han pasado cosas que antes no venían pasando. Principalmente una masividad y una radicalidad del feminismo. Con radicalidad me refiero, y ahora ahondaré un poco en eso, en bajar a la raíz de la problemática que combate el feminismo, ¿no? Radical de raíz, de tirar de un hilo y profundizar algunos discursos, que estos discursos ya se profundizaban en algunos espacios feministas, sobre todo espacios feministas no institucionalizados, no hegemónicos. Se venían pensando en estas cosas, pero de repente estas reivindicaciones saltan a ser masivas. Hay mucha gente que se adhiere a una impugnación del feminismo, ¿no? Por esto hablo de masividad. Y hemos visto en los últimos años pues, estas movilizaciones tan numerosas que en la historia no había ocurrido que en el Estado español hubiera tanta gente en la calle bajo el paraguas aglutinador del feminismo, ¿no? Que hemos visto principalmente en 2018, 2019, después ya vemos como ya es cada vez más difícil sostener esa masividad en las calles. Por eso yo hablo de masividad y radicalidad que define los últimos 5 años, 6 años ya, ¿no? ¿Qué ha pasado? Bueno, ya sabéis que en el 2017 empieza, yo creo que, bueno, esto tiene un análisis muy profundo, ¿eh? Voy a lanzar titulares de Twitter y después lo hablamos. En el año 2017, esta campaña del Me Too en Estados Unidos, ¿no? La de Ni Una Menos en Argentina o el Yo Sí Te Creo en el Estado español, comienza a sumar muchas inquietudes desde el feminismo al que se adhieren mujeres que quizás no se habían definido como feministas antes en torno a las violencias machistas y más concretamente en las violencias sexuales, ¿no? Quizás en 2017 vemos un auge de estas cuestiones, ¿no? En el Estado español vimos que además una serie de sucesos, un juicio polémico, el debate de las violencias sexuales toma las calles
literalmente, es decir, ya no lo estamos hablando en nuestros espacios de referencia del feminismo, sino que sale a la calle y además con mucha masividad, ¿no? Entre 2017 y 2018, que se convoca el 8M, la huelga feminista, la huelga de cuidados, lo que vemos que en muchas partes del mundo, creo que son más de 50 países los que convocan esta huelga, empieza a haber esos ríos, me gustaba mucho, esos ríos que ocurren por debajo de este fenómeno, de cuando pasa el acontecimiento del 8M 2018, hay una serie de asambleas, de encuentros, el feminismo empieza a organizarse desde la base, ¿no? Seguramente muchas de las que estamos aquí hemos participado en asambleas del 8M en nuestros barrios, en nuestros grupos de afinidad, en nuestros centros de trabajo, en nuestras ciudades, se hicieron asambleas amplias. El resultado, a mi parecer, que es lo que me parece interesante a debatir y a poner en común, es que en esta asamblea, en este movimiento popular, bueno, allí en el otro lado del Atlántico, en Chile y Argentina, le vienen llamando feminismos populares, ¿no? En este feminismo que se da en estos espacios, empieza a reflexionarse un discurso de impugnación global al orden. O sea, el feminismo ya no solo es una conquista de derechos de las mujeres, sino es una impugnación a una ordenación injusta, es un cuestionamiento del modelo, ¿no? Por ejemplo, yo os leo brevemente el manifiesto de Estados Unidos que llamaba la huelga del 8M en el 2018, ¿no? Que, bueno, que firma, entre otras, Angela Davis, Nancy Fraser, ¿no? Con la idea de hacerlo lo más extensivo. Os leo un parrafito y después vemos también dos líneas del Estado español, porque creo que aterrizan esto que quiero decir de una impugnación total. El feminismo ya se está enunciando como un contradiscurso a la hegemonía, ¿no? Dice: el 8M haremos una huelga por el encarcelamiento masivo, la violencia policial y los controles fronterizos, contra la supremacía blanca y las guerras imperialistas estadounidenses, contra la pobreza y la violencia estructural en nuestras escuelas y hospitales, que envenenan nuestras aguas y alimentos y nos niega una justicia reproductiva. Y vamos a parar por los derechos laborales, la igualdad de derechos para todas las migrantes, por un salario digno y equitativo. Este es el manifiesto del 8M del 18 en Estados Unidos. En el Estado español, dos frases. Este manifiesto a nivel estatal dice: nuestras identidades múltiples, somos diversas. Vivimos en el entorno rural, en el entorno urbano, trabajamos en el ámbito laboral y en el de los cuidados. Somos payas, gitanas, migradas y racializadas. Nuestras edades son todas y nos sabemos lesbianas, trans, bisexuales, inter, queer, hetero. Somos las que no están, somos las asesinadas, somos las presas, somos todas, ¿no? Esta idea de que el feminismo, o el feminismo al menos el discurso masivo del feminismo, el que se convierte en un discurso mayoritario, viene a cuestionar un orden global, ¿no? No solo es una cuestión de reivindicación de derechos de determinados grupos de mujeres en pos de la igualdad, sino que se entiende que el feminismo, si quiere conseguir su último objetivo, que es la igualdad real de todas, necesita cuestionar una ordenación del mundo, una ordenación desigual del reparto de la riqueza y el trabajo a escala mundo. Creo que esto es algo subversivo que ha estado aquí. O sea, estos son los grandes manifiestos por los que salieron millones de personas en el mundo, ¿no? En estos 57 países que secundan la huelga, bajo estos lemas y bajo estas reivindicaciones. Creo que es importante entender, o sea, al menos el feminismo o los feminismos, que creo que pueden verdaderamente ser un motor transformador hacia un horizonte de justicia social, que el patriarcado o el machismo no solo son actitudes personales, no es solamente una cuestión de construirnos, reconstruirnos o de construirnos, que también, sino que es precisamente una ordenación a nivel global, una ordenación desigual de la tarta, que reparte de manera desigual la tarta en base al género y te toca más o menos dependiendo de lo alejado que estás de un ideal de la masculinidad o de un ideal social o esa jerarquía, ¿no? Que va ordenando los cuerpos en base al género. Y es una ordenación de la riqueza ligada intrínsecamente a una ordenación neoliberal o capitalista, o en este estadio de desarrollo del capitalismo neoliberal, que se ha necesitado que una gran parte del trabajo, lo que llamamos trabajo reproductivo, esto que tiene que ver con gestar, parir, cuidar, alimentar, sanar, acompañar, sostener la vida, es decir, producir seres humanos que sean trabajadores y trabajar para el capital. Para esto se necesita que la mitad de la población mundial goce de menos derechos que la otra mitad
para poner sobre los hombros de las mujeres todo este trabajo invisible que históricamente o no se paga en las familias más humildes y recae en los hombros de las mujeres por amor, ¿no? Este libro de O por amor o a la fuerza, y que cuando se paga, se malpaga, ¿no? Y cae en los hombros de las mujeres que tienen menor capacidad de elección, que siempre son las otras, las que están más lejos del ideal, ¿no? Pues seguramente aquí en Galicia serían las mujeres del medio rural las que venían a servir a las capitales, ¿no? Las que se encargaban de ese trabajo invisible. A día de hoy son las mujeres del sur global las que se están encargando de este trabajo, ¿no? Lo que quiero decir es que posiblemente no seamos capaces de conseguir el fin último del feminismo dentro de este modelo de ordenación de la economía, porque además es a escala mundo y se necesita que muchas mujeres trabajen gratis o casi gratis sosteniendo la vida para que la acumulación de riqueza en la que se mueve este sistema en pocas manos siga produciéndose. Tiene que haber un trabajo no retribuido o muy mal retribuido para que esos grandes capitales se sigan acumulando. Creo que… ¿Cuánto llevo? ¿10 minutos? Vale. ¿Qué? Creo que la potencialidad de cómo se viene enunciando el feminismo y esto que leía antes toma conciencia de esta impugnación total, ¿no? Creo que en el manifiesto que he leído, igual que el orden de género, el orden racial también está, y el feminismo empieza a hablar de racismo y empieza a hablar de colonialidad, porque efectivamente para que funcione esta máquina monstruosa se necesita que haya mucha gente trabajando mucho por muy poco y sin quejarse, es decir, gente que están en situaciones de mucha vulnerabilidad, de mucha escasez, de mucha precariedad, dispuesta a vender su vida, su fuerza de trabajo, en términos marxistas, a cambio de muy poco, ¿no? Y para eso se utiliza la colonialidad y el feminismo. Por eso yo siempre digo que el precio se pone en base al cuerpo que habitas y al territorio que habitas, ¿no? Y que la mayoría de la pobreza en el mundo está racializada y son personas no blancas. El feminismo se hace cargo de esto, o este feminismo que viene enunciándose masivamente y que creo que es el que hay que seguir manteniendo ahora en la última reflexión, se hace cargo de esto porque posiblemente no se consiga el objetivo último del feminismo, de esa igualdad real, de ese derecho a la vida digna de todas las mujeres y de todas las personas, si no hay un cuestionamiento de la jerarquía racial y colonial, porque si no solo estamos hablando del derecho a la vida digna de un sector de mujeres que habita un territorio determinado y habita unos cuerpos determinados. Yo al feminismo liberal, ¿no? Este que se anuncia feminismo liberal, siempre le invito a que nos explique con números cómo va a conseguir una igualdad efectiva, real, de todas las mujeres del mundo, las de Níger y las del Congo también, y las de Bangladesh, al acceso a la vida digna y al acceso a la riqueza si no hay un cuestionamiento global de la ordenación capitalista que es intrínsecamente patriarcal y racista y colonial. Creo que esto es importante a la hora de proponer las soluciones porque no es solo una cuestión, por supuesto eso se traduce en conductas individuales machistas y racistas, por supuesto, y nos atraviesan a todas. Pero las soluciones no pueden ser solamente planteadas a un nivel de deconstrucción individual, ¿no? Que esto también del quashi muy neoliberal, muy individual, una idea muy poco comunitaria de las soluciones, ¿no? El ejemplo, ya voy terminando, el ejemplo de la lucha de las trabajadoras del hogar creo que es muy, en el Estado español, creo que es muy gráfico de lo que vengo contando, ¿no? He hablado así como un marco teórico, pero ellas lo aterrizan muy bien. Ustedes saben que el trabajo de cuidado en gran parte está privatizado en el Estado español. No hay guarderías públicas, ni comedores escolares, ni ley de dependencia suficiente como para que el Estado se haga cargo de sostener la vida cuando la persona no puede sostenerse a sí misma. ¿Quién se encarga de este trabajo de cuidado? Bueno, pues las familias más humildes, posiblemente las mujeres de la familia. Aquellas que pueden comprar este cuidado en el mercado lo hacen a muy bajo precio, son las trabajadoras del hogar, ¿no? El sector del servicio doméstico, quien se encarga. Estoy corriendo mucho, lo siento, pero es que quiero colar unas cuantas ideas más. En gran parte mujeres racializadas, ¿no? Ustedes también sabrán, porque son la gente que viene aquí a unas 5 de la tarde a reflexionar sobre estas cosas, así que seguro saben que el régimen del hogar en el Estado español es un régimen especial del hogar, donde hay una serie, no se rige por el Estatuto de los Trabajadores, sino por una normativa específica y tiene una serie de recortes de derechos, bueno, entre otros seguro que os suenan a que las trabajadoras del servicio doméstico no tienen derecho al paro. Cuando pierden el trabajo lo pierden todo. Eso también te hace aguantar muchas situaciones de explotación y de precariedad porque la pérdida del trabajo ya no es solo la pérdida del ingreso, sino
la inanición directamente, o sea, ningún recurso, ¿no? Entonces, pues la lucha de las trabajadoras del hogar, seguro que os suenan, porque aquí también en Galicia están en lucha, reivindican derechos laborales. Pero estas mujeres, aunque no lo pretendan, están haciendo una impugnación global al orden, a la ordenación de la economía y de los cuidados en el mundo, porque hay mucha resistencia de todos los gobiernos que se han sucedido a igualar el régimen general de la seguridad social para las trabajadoras del hogar, porque para que, lo voy a decir muy burdo, para que cobren el paro tienen que aumentar las cotizaciones sociales. ¿Y quién paga a estas cotizaciones? No son los empresarios, son el bolsillo de las trabajadoras o los trabajadores de clase media, quien tienen que pagar estos seguros sociales, ¿no? Más altos para que las trabajadoras del hogar tengan después derecho a paro. Esto es insostenible, porque quizás mucha parte de la clase media trabajadora no podría pagar cuotas más altas de seguridad social y entonces, ¿qué pasa? ¿Me tengo yo que venir de trabajar para cuidar a mi padre enfermo porque ley de dependencia no hay o no es suficiente? Sería un caos en este país si parte de las mujeres, sobre todo mujeres trabajadoras, tuvieran que volver a los hogares porque no pudieran pagar una trabajadora del servicio doméstico que lleva a los niños al cole o que los recoja o que cuida de un padre enfermo, ¿no? Sería verdaderamente un problema. Entonces, estas luchas que están protagonizando mujeres, sobre todo las mujeres más precarias, que son en un mundo racista y colonial las mujeres del sur global, estas luchas están impugnando una ordenación total de la economía. Para que ellas ganen, tenemos que cambiar el modelo de la ordenación de los cuidados, ¿no? A esto me refiero con un feminismo que tiene esta capacidad de impugnación, ¿no? Entonces, para ir concretando, yo creo que los grandes retos del feminismo actual, para que no nos ganen la partida los antifeministas y el discurso antifeminista, necesita sostener, ¿no?, estos discursos de impugnación. Y para esto se necesitan alianzas amplias. Yo creo que uno de los grandes retos del feminismo, y más en este momento, donde vemos que hay una gran fractura o fragmentación dentro de los discursos feministas, algunos ya no parecen ni feministas, algunas partes de ellos, ¿no? Se le ha olvidado el objetivo último de la igualdad de todas las mujeres en el acceso a la vida digna, de todas, pero para todas, de verdad. Creo que es necesario estas alianzas. Por eso creo que los feminismos tienen que ser plurales, porque los feminismos, el paraguas del feminismo ha tenido la grandeza de recoger muchos malestares y muchos, yo le llamo dolores de barrigas diferentes. Y esas manifestaciones estuvieron las madres, que hablábamos antes, las madres de una clase media acomodada que tenían miedo de que su hija volviera sola a casa. Esas mujeres salieron el 8M, pero también salieron las trabajadoras del hogar y también las sin papeles. Y también salieron las trabajadoras precarias de las Kelly. Salieron mucha gente bajo este paraguas del feminismo. Y esto ha sido una gran potencia política del feminismo y un poder transformado. Creo que los retos del feminismo hoy es sostener estas amplias alianzas, enunciarse desde ahí, aquí caben muchos dolores diferentes, porque al final, si tiramos de ese dolor individual, yo siempre digo, ese hilito del dolor de barriga, si tiras, vamos a encontrar la misma cosa monstruosa. Y posiblemente, yo creo que toda la violencia que sufren las mujeres en el mundo, en última instancia, tiene que ver con este minusvalor que la ordenación económica tiene que darle a los cuerpos de las mujeres para que este sistema perverso funcione, de acumulación ingente de riqueza en pos de la pobreza o sobre los hombros de la pobreza de 2/3 de la humanidad, ¿no? Entonces, si tiramos de todos esos miedos de esas madres que quieren que sus hijas vuelvan a la casa, de los miedos de esas hijas, sobre una trabajadora becaria de la universidad precaria, una trabajadora que hace camas en el hotel de aquí de enfrente de 5 estrellas, si tiramos de todos esos dolores vamos a encontrar esa misma cosa monstruosa, que es esta ordenación capitalista, patriarcal, racista y colonial del mundo. Y ese monstruo nos obliga a, por lo menos, escucharnos desde los diferentes dolores, por lo menos a querer tejer esas alianzas, a crear frentes amplios, discursivos. Eso no quiere decir que nadie tenga que renunciar a su propia enunciación del problema, que le atraviesa por su propia identidad, por el cuerpo, el territorio que habite, sino a buscar esos puntos comunes. Entonces yo creo que el gran reto del feminismo hoy es mantener esta visión amplia, impugnación global y alianza firme, valiente. Hay que ser muy generosas para trazar alianzas, porque muchas veces nuestros intereses, el buen vivir de algunas pasa por el mal vivir de otras. Entonces las que bien viven, quizás tenemos algunas veces que generar empatía, que generar escucha. Es muy difícil, hay que ser muy generoso, pero nos va la vida en ello. El proyecto de la necropolítica que traen de enfrente vienen a por todas. Y ahí creo un poco, hilo contigo y acabo, que este modelo no le viene bien a casi nadie.
que en esa pirámide de lo humano, arriba, yo siempre hago la broma de, creo que debe haber 35 personas, los 35 del IBEX y poco más. Que a casi nadie le viene bien este reparto desigual del mundo, ¿no? Y esas alianzas hay que tejerlas. Bueno, yo lo dejo aquí para el debate. Muchas gracias. Corrió mucho. Boa tarde. Agradezo eu profundamente a miña querida Carme Adán este convite, para min cargado de simbolismo estar aquí, e a inestimável oportunidade de partillar mesa con os colegas que tanto estimo e de participar posteriormente no debate co público. Nunha época como esta, en que todo está excesivamente polarizado, só a través dese ollar crítico que nos convidaba Carmen a manter, podemos analizar ese movimento do feminismo, que, noutras palabras, medir cuánto nos distanciamos con respecto do punto de partida e, sobre todo, enxergar cuál pode ser o futuro. Eu quero comezar invocando a imaxe dunha pluma. Por moito que for deseñada para voar, cando fica suspensa no ar, sabemos que vai acabar no chan. Pode por un instante sustentarse, depois cae. O importante é o como. Desde comezos deste século, a cor emblemática do lilás invadiu a nosa vida pública con achegas fundamentais para a transformación das nosas existencias. Porén, sabemos que sempre que un pensamento vigoroso se erixe coa disposición de mudar tudo, o poder tenta controlar a súa capacidade subversiva. Ao mesmo tempo que a ecoloxía era edulcorada coa criación de departamentos de medio ambiente, o feminismo víase limado na súa ferocidade cos correspondentes departamentos de igualdade. A palabra igualdade, eu pensaba, funcionou e funciona aínda en moitos casos como un eufemismo amável. Suxería que non se procuraba nada moito extremo, apenas ser iguais ao termo de referencia. Permítanme a ironía, da mesma maneira que as persoas homosexuais podían aspirar a casarse, non a derrubar o modelo de familia do Estado. Aínda entendendo o contexto de equiparazón en direitos, sorprendeume sempre a absoluta referencialidade concedida ao masculino. E, sobre todo, eu sospeitaba da invocación á igualdade nunha época en que o discurso mainstream repetía incansabelmente que o socialismo, o réxime por excelencia da igualdade, estaba superado. Mas, se o vento sacode con forza a pluma, até posível que a coloque nun lugar onde sexa especialmente visível. Vamos falar de visibilidade. A institucionalización do feminismo explica que hoxe exista un feminismo académico. Isto é o que eu represento nesta mesa. Estou aquí como directora do CIFEX. A pesar das amáveis palabras de Carmen, non estou aquí, penso, pola miña condición de escritora con clara intención de xénero, nen como activista na acción política. Eu teño traballado moito polos estudos de xénero na universidade porque teño o convencimento de que hoxe non é posible investigar sen practicarmos unha crítica contumaz dos principios tradicionais nas ciencias. Ao decidirmos dar relevancia a un tema e non a outro, ou aplicarmos os procedimentos habituais nas nosas disciplinas, arrastramos unha determinada mochila onde o xénero está incluído e a cegueira o xénero tamén, claro. Mais aínda, unha ciencia supostamente practicada sen xénero, sen clase, sen raza, sen unha lingua determinada con maior ou menor prestixio simbólico, é unha idealización. Por iso, para completar o retrato parcial doutras épocas, estamos a facer unha arquitectura, unha medicina ou unha enxeñaría con perspectiva de xénero e non nos restringimos os enfoques de historia das mulleres. Aproveito a oportunidade para brindar ao Consello da Cultura Galega a colaboración do CIFEX da Universidade de Santiago, que agrupa investigadoras das máis variadas disciplinas, das ciencias políticas, a enxeñaría informática e da física, a economía. Porén, sendo críticas, segundo esta sesión demanda, tamén debemos enfrentar o risco de nos tornar en puro academicismo vestido de lilás. Ese que se percebe cando apenas insistimos en nos preocupar por catapultar mulleres ás posicións de poder. Moitas dirán que non ten nada de mau que as mulleres manden, e non serei eu quen o negue. O problema, para min, está en que o feminismo achega un alento ético, un furor das rúas, unha rebeldía para subverter tudo que están en sí propias a contestar ao poder.
É preocupante que non haxa tantas catedráticas cuanto catedráticos, mas o realmente suxestivo e desafiante é producirmos investigacións con capacidade de modificar a realidade que conteñan gendered innovations, quer dizer, innovacións conceptuais derivadas dos nosos xéneros, que son diversos. A institucionalización do feminismo académico pesa noutros sentidos en que tamén debemos facer autocrítica. As expertas europeas non costuman citar as africanas ou desdeñan abertamente as feministas musulmanas. Aínda que o panorama estexa a mudar neste ponto, as institucións europeas sufragan políticas con perfil de xénero, mas orientadas a unha xenda compatível co capitalismo. Voltarei ao final sobre este aspecto porque é relevante na época do colapso e porque coincido moito co dito por Pastora. En cuanto desconsideramos as críticas aos transxénicos ou a equiparación entre patriarcado e extractivismo que enuncian as compañeiras afastadas do capitalismo académico de Bolonia, enchémonos a boca a falar de feminismos da terceira vaga, da cuarta vaga, etc. Esa terminoloxía non deixa de ser, ao meu ver, unha tentativa académica de historizar o movimento, útil tal vez para escribir o capítulo dun libro, mas inservível para analizarmos unha realidade complexa onde a experiencia dunha muller cigana que aspira a estudar na universidade é radicalmente diferente da experiencia dunha emigrante ilegal afastada desas elites do coñecemento, ou da profesora hetero que pretende que o seu compañeiro se corresponsabilice dos traballos domésticos. As vagas suxeren que o feminismo é unha especie de océano sacudido por diferentes correntes, mas ocultan un efeito curioso, que o planeta avanza na súa órbita imprimindo velocidades diferentes a existencias que son contemporáneas. Debo confesar, contudo, que a institucionalización do feminismo que me preocupou moitísimo na década pasada, por exemplo, hoxe xa non me parece a principal ameaza. Non porque estexa superada, mas porque existen outras. Non diría noutro foro o que vou comentar aquí. Se me dirixise a escolares ou me dirixise a eses señoros que falan da ideoloxía do xénero, insistiría en argumentar en positivo, alegando que o feminismo permitiu que vivamos na época onde as portas se abren. En lingüística, a materia que eu me dedico, asúmese que algunhas palabras fan cousas, interveñen na realidade. Mas a revisión feminista da filosofía da linguaxe contemporánea chegou para denunciar que esa teoría non tiña en conta o silencio. E aquilo sobre o que calamos habitualmente é interesante. Calamos sobre o que nos coloca en posicións incómodas. Co avanzo do fascismo no mundo, das posicións ultraconservadoras ecoadas nas redes sociais e depois repetidas sen moita reflexión por toda parte, aínda sentiremos máis no futuro inmediato o silencio como unha protección. Por iso, hoxe non debe ser o caso. É o momento de libertar a palabra. Eu lembro perfeitamente que nos primeiros anos deste século, en Compostela, éramos por volta de unha dúcia de feministas nas manifestacións da Praza do Pan. Podería mesmo evocar a imaxe de mulleres que hoxe ocupan postos importantes na vida pública e que na altura se rían abertamente desas manifestacións. A partir de 2010, no entanto, comezan a sentirse convocadas. Tal vez non nas reunións periódicas que exixe a vida organizativa, mas sí nos 8M e nos 25N que viraran ben concorridos. No Estado, para 2020, a expansión da COVID sería atribuída á falta de cautela de algunhas políticas de Madrid, que supostamente saberían do inicio da pandemia, mas non terían querido abandonar a tomada das rúas na data sinalada. A simpatía popular para o feminismo, como sinalaba agora a Pastora, tiña mudado, e como esa base social se ampliaba, os poderes conservadores atacaban onde máis doía. A modo de proba deste suceso do feminismo organizado, poderíamos comparar o que era ser lésbica en 1980 e en 2023, cando moitas mulleres maioritariamente hetero se atreven a experimentar coa opción prohibida. Ou igualmente poderíamos comparar o que era ser máis solteira en 1980 e en 2023, cando as familias monoparentais deixaron de estar mal vistas. Iso para non falarmos da aceitación dos anticonceptivos ou do propio aborto en amplos espectros sociais. Tampouco se cuestiona as mulleres no exercicio profesional da mesma maneira que antes. Temos homes sumidos en procesos de deconstrución e comezan a aflorar os xéneros diversos. Co agroqueer até percebemos que os enclaves urbanos non eran os únicos redutos para as vidas disidentes da norma. Isto todo é positivo e debemos felicitarnos do percurso iniciado polas xeracións anteriores. Se a pluma paira no ar é porque alguén a impulsou.
Porén, neste preciso momento, moitas mulleres na política española están a pagar caro o de seren feministas, como Irene Montero, ou de seren candidatas con perfil ben valorizado e, por tanto, demonizadas, como Yolanda Díaz. Para resistir frente a tanta agresividade, o feminismo féchase na defensa do comigo ou contra min, e iso corre o risco de perder masa crítica. Sería terrível se, como consecuencia dese temor o ataque descerebrado, se acelerase unha tendencia que xa se observa, a conversión do que era un movimento insurxente nun conxunto de axiomas de cumprimento obrigatorio. Atendendo a que estamos no Consello da Cultura Galega, quero diferenciar entre o perfil feminista que se xesta en Madrid a partir do 15M e o caso galego. No noso país temos un movimento ben organizado desde finais da ditadura. De entre unha complicada rede de corpúsculos vinculados ao sindicalismo, no 75 emerxe a Asociación Galega da Muller, a AGM, para aglutinar militantes de partidos de esquerda e mulleres independentes coa idea de permaneceren unidas a pesar das súas diferenzas ideolóxicas. 3 anos depois, a FIGA sepárase da AGM no medio dunha crise que adelgaza o músculo organizativo e as escisións continúan durante a década seguinte. Por que é que menciono este capítulo? Porque estes dous grupos, con María Xosé Queizán e Nanina Santos como figuras destacadas, formaron as que chegaron despois. Moitas feministas actuais tivéranas como referentes e, aínda que outras puidemos estar máis influídas por figuras académicas como María Xosé Agra ou Pilar García Negro, aquelas protagonizaron dous eixos de activismo que estaban a discutir fora da universidade temas controvertidos, como a pornografía ou a prostituición, e facíano con posturas de vanguarda. A revista Andaina, dirixida por Nanina Santos, no seu esforzo de revisar críticamente cualquier postulado, chegou a propor que, igual que se cuida das demais dimensóns da existencia, debían aceitarse os servizos sexuais pagados no caso de persoas con diversidade funcional. Lémbrome do estupor que me invadiu cando li aqueles posicionamentos. O debate de ideas era feroz, obrigaba a pensar, a deslocarse de dogmas, irritaba como irrita sempre todo pensamento profundo. Hoxe, coa globalización ditando modas a través das redes sociais, as miñas estudantes móvense aos gritos de guerra de tuiteiras, instagramers ou tiktokers que moitas veces nen leran unha páxina de pensamento feminista nen asistiran a unha reunión que as problematizase. Feminismo non é repetir palabras de orden, mas cuestionarmos o que somos e o que queremos ser. Nese repaso mínimo ao feminismo galego, debo dicer que a mediados dos 80 nasce Mulleres Nacionalistas Galegas. O comezo era unha estrutura dentro do bloque, mas moitas delas sentíanse secuestradas polas prácticas de partido e decidiron colocar toda a súa lealdade na causa feminista até desembocaren nunha separación total como plataforma independentista e anticapitalista. No 99 lanzan a campaña Na luita e na festa o machismo sempre apesta. Denunciaban que nas festas as mulleres asumían todos os traballos e que tiñan que aceitar cancións machistas ou certos excesos nos concertos considerados como mero resultado do ambiente festivo. MNX mudou a miña vida, as nosas vidas, con prácticas reais e temos algunha responsabilidade, tamén as académicas, cando non mantemos a memoria sobre o avanzado que foi sempre, o avanzadísimo que foi sempre o feminismo galego. Mais un detalle, aquí, todas as organizacións feministas, das máis veteranas até os activismos esporádicos, teñen sido inclusivas e alleias ao cheiro TERF que inunda boa parte do feminismo clásico, con notável presencia en Madrid. Unha das nosas referentes, Laura Bugallo, feminista trans, excepcionalmente comprometida con diferentes causas, exhibiu sen medo as súas feridas. Conviveu nos masculinizados ambientes sindicais con persoas con problemas migratorios, económicos e lingüísticos, xerando comprensión e axuda mutua. Laura estendeu a idea de que a dor de quen nace nun corpo que non corresponde coa súa identidade non pode estar fora do feminismo por definición, nen pode patoloxizarse con etiquetas como disforía. Cando exemplifico con casos coñecidos no feminismo galego é porque quero suliñar que nós non xogamos en rexional. Tivemos sempre un feminismo maduro, o propio do país de Elvira Rodríguez, a muller que en 1465, quase 30 anos antes do descubrimento de América, denunciaba o seu home por maltrato en Ourense e conseguía a primeira sentenza de afastamento ditada en Europa. O país de Elisa e Marcela, que romperon coa imaxe das amigas románticas e casaran moito antes de que as Clara Campoamor lles concedesen o direito ao voto.
sen historia, poden instrumentalizarnos a partir de debates mediáticos. O famoso Me Too, por exemplo, tería que enfrentar o meu ver algunhas críticas, a de usar como referentes ricas e famosas, a de se centrar na dor da vítima nun sistema competitivo sen procurar quebralo e a de carecer de enfoque ideolóxico para procurar solucións. Ao final, podería interpretarse, e penso que parte do seu impacto se resolveu así, como se algúns homes tivesen obrado mal e, en consecuencia, debesen ser castigados, fomentando iso que chaman empoderamento, unha palabra, ao meu ver, singularmente perigosa, ao menos cando for entendida como unha loita para estar e merecer que xustifica a ambición e abusa das estrategias de autoaxuda. O feminismo, globalizado hoxe como se globaliza todo, difunde o Me Too, mas escurece tentativas previas como a das MNX, máis abranxentes e que apelaban á reeducación social. Dentro dunha práctica feminista consciente, eu podería asumir a testemunha de unha muller de clase operaria, que é o lugar onde eu veño, ou a testemunha de acoso pronunciada por unha doutoranda da USC, por exemplo. En ambos os casos, coñezo narrativas biográficas, situacións de evidente disimetría de poder. En ambos os casos, podería pôr a man no lume por unha compañeira absolutamente descoñecida, sempre que me contase un caso verosímil. Mas pedirme unha alianza forte con unha muller descoñecida da para min remota industria cinematográfica podería desbordarme éticamente. O feminismo é libertación e prazer, xustiza e dignidade. E tamén, non debo esquecelo, posto que represento aquí o feminismo académico, unha fonte de inspiración para resolver os vellos problemas ollando para as cousas con diferente perspectiva. Non podemos consentir que se identifique como unha vendetta. As nosas análises, feitas por tantas voces da filosofía, das ciencias e das artes, deixan sempre espazo á diverxencia. Son deconstructoras e constructivas. Non se formulan ao redor de lobbies. Digo isto porque nos últimos anos algunhas feministas de brillantes carreiras académicas, estou pensando en Rosa María Rodríguez Magda, por exemplo, insistiran en que non podían facer alianza co movimento LGBTIQ+, porque ese acrónimo non leva un M de muller. Para onde foi a empatía? Lonxe do meu interese procurar protagonismo, mas nesta revisión que estou a facer do feminismo galego, debo dicer que en 2012 eu publicaba un ensaio sobre os usos lingüísticos e evidencias do queer que era absolutamente pioneiro no Estado. Nas linguas da Península Ibérica, as feministas tiñan abogado na súa praxe por unha linguaxe inclusiva, mas na altura carecían de apoio académico e limitaban a súa escolla a ese binarismo do galegos e galegas tan encapsulador. Eu propuña usar a arroba para pensarnos fora do xénero, tal e como a nosa nazón sen Estado, Galiza, se pensaba políticamente, a pesar de situarse en parte nun vacío legal. Lémbrome de ter discutido en ambientes políticos con feministas que preferían a duplicación. Lémbrome de ter sido xulgada de extraña por un interese nos estudos queer que, no meu caso, non me viña da biografía, mas dunha tese de doutoramento sobre o pensamento non discreto na linguaxe. Nada mudou aquí até que os discursos alternativos emanados en Madrid comezaron a difundir formas en es ou a desenvolver en terceiros pronomes. E eu sinto un pouco de tristeza porque se teñan importado solucións, especialmente ese xis que non vai nada ben con o noso alfabeto e con o noso sistema fonolóxico, sen tanta base teórica. Decepcióname cando se usa tamén como terceiro elemento, galegos, galegas e galegues, porque deste modo aparece unha nova cápsula que, en vez de acabar co xénero, que era o que procurábamos, reforza a súa existencia, os homes, as mulleres e as raras. Acabo xa con un último exemplo que vou encabalgar a miña reflexión final. O ecofeminismo entrou na axenda con dificultades porque era acusado de esencialista, quer dicer, de perpetuar a identificación entre as mulleres e a natureza. Hoxe, cando a pandemia nos predispuso para revitalizar os cuidados, pode ser aceite até nas versións sobre ética animal, mas noutra época era un deses feminismos de outras latitudes ou de indígenas como a nós, porque o Sindicato Labrego Galego, con Lidia Senra á cabeza, entrou na Organización Internacional Vía Campesina definíndose como tal. Neste sentido, observo que a ecoloxía mantivo un discurso bastante unitario e agora todo lles está a dar a razón. Moitas versións do pensamento ecolóxico tiveron que radicalizarse porque a crítica ao antropocentrismo non lles permitía contentarse con un par de medidas cosméticas como a reciclaxe. Mas no feminismo non estamos a cuidar ben
a creación dun núcleo duro de pensamento e as mínimas diferencias desatan debates furiosos que nos debilitan frente aos ultraconservadores. Non sabemos xa nin o que a sororidade pode significar, toda vez que unhas consideran que o feminismo é a loita das mulleres e outras pensamos que consiste na abolición das cápsulas de xénero. Grandes mentes pensantes, como Judith Butler, Donna Haraway, Rosi Braidotti ou Paul Preciado, están a facer un traballo teórico inmenso que tende, e isto é o que me interesa, precisamente está tendendo a diluir fronteiras entre feminismo e ecoloxía. Conviría a tomar nota. O activismo tende a ser desbocado, lixeiro como unha pluma. Mas para avanzar conviría ensayar un distanciamento crítico, promover a autonomía, esa autonomía da francoatiradora, e non esperar que fósemos fieis practicantes de unha relixión. Sei que moitas compañeiras tirarían o carnet de feminista alguna figura outsider, estou a pensar nunha Virginie Despentes, por exemplo, mas esa intransixencia malgasta un corpo de coñecimento e de actuación que serviu para repensar as ciencias e as artes, mas tamén para apañarmos forzas cando na intimidade tivemos que afrontar un aborto ou lidar cunha existencia abafante. O peor, a meu ver, sería funcionar como un lobby que adoptase a estrategia tan americana do vitimismo, evitando as correntes de opinión e movéndonos en torno a decálogos que nunca poden contravirse. Nunha civilización esgotada, competitiva e agresiva, é necesario como nunca matizar, escuitar, medir as estrategias. É necesario ir de mans dadas coa ecoloxía e coas demás posicións subalternas. É necesario continuar a elaborar un discurso denso, que despois se use con tranquilidade e moito humor, puño de azo con luva de seda. Por iso, porque é suave como a seda, quixen evocar hoxe para vos esa pluma, unha palabra con resonancias queer. Unha pluma, a diferencia de outros corpos, cae lentamente porque a súa masa se distribúe nunha grande superficie e de baixa densidade. Non se precipita ao vacío, como os corpúsculos enfurecidos e litigantes. Non fica suspendida ao pairo. O descer pode emular algunhas sementes, depositándose na terra para xerminar. Fago miñas as palabras de Pastora, impugnación e alianza. Obrigada.